pois moi bons días a todos e a todas. Bueno, en primeiro lugar, gustaríame poder excusar ao alcalde de Cangas, a Pazos Varela, por non poder estar hoxe aquí na presentación do programa. Si estivo o día que presentamos a mostra do posible, pero por problemas da senda hoxe non pode estar aquí, aínda que lle gustaría moito e seino. Preséntome, eu sou Ángela Vicoso, sou a Concelleira de Desenvolvemento Local do Concello de Cangas. Tamén quixera saudar aos organizadores da Mostra do Posible por o enorme traballo que levan feito na programación e demais, que é un pouco do que se trata hoxe, de presentar a programación desta nova edición da Mostra do Posible. Como sabedes, celebrarase en Cangas entre o día sábado 6 e domingo 7 de outubro, no que ven sendo a Alameda Nova de Cangas, e o tempo acompaña, será o espacio principal onde se desenvolvan as actividades. Dende a miña perspectiva, dende a miña área de desenvolvemento local, consideramos que é fundamental o desenvolvemento desta nova edición da Mostra do Posible, unha polos bons resultados que houve xa no ano anterior, con todas as actividades que se fixeron. E eu sempre o resalto, a Mostra do Posible un espacio de encontro para moitos movementos sociais, para empresas de economía social e solidaria, cooperativas e demais, que traballan con outro modelo productivo, con outro modelo económico, un modelo que intenta ser moito máis sustentable, responsable cara ao medio ambiente, sin entrar neste sistema capitalista que envolve toda a economía que está arredornosa, buscando outra maneira de facer as cousas por un mundo un pouco máis sostible, se queremos así. Este ano temos unha programación bastante amplia tamén, o compañeiro nos vai a describir un pouco máis en profundidade cal é toda a programación. Pero, bueno, principalmente, o punto principal neste momento da Mostra do Posible neste ano, a temática central é un pouco a creación de rede. A creación de rede entendida como alianzas, digamos. Creación de rede entre distintos colectivos sociais, entre distintas empresas, que poidan poñer en común maneiras de facer as cousas e que poida ser un punto de encontro para estar en comunicación constante e poder crear estructuras e maneiras de entenderse, de comunicarse, que poidan beneficiar a todos para chegar a moita máis xente, tamén en facer deste modelo un modelo moito máis participativo e coñecido, porque digamos que neste momento, pois, ao mellor está un pouco escondido e moi pouca xente coñece en que consiste a economía solidaria, a economía social, e para dar a coñecer é moi importante facer este tipo de mostra. Como sabedes, dentro da programación hai distintos eixos temáticos. Falarase de temas de economía e traballo, temas de alimentación e grupos de consumo, e temas como a educación, a cultura, entre outros. En torno a este último tema, o tema de cultura, a mí este ano gustame moito que dentro da programación hai un eixo que se centra un pouquiño máis no tema da muller, no feminismo. Vai haber unhas proxeccións cara ao final do día do sábado e tamén o domingo aquí neste salón de plenos teremos tamén outra presentación que van a poñer un pouquiño temáticas que están moi de actualidade neste momento, como é un pouco a visibilización das mulleres na sociedade, ou o tema, por exemplo, da prostitución, que é un tema que está moi a debate nestes días, tanto en redes sociais como nos medios de comunicación. Eu non quixera centrarme solamente nesto, porque realmente a Mostra do Posible vai moito máis alá. Falamos tamén de temas de mercado, falamos tamén de temas de grupos de consumo, de maneiras de consumir, falamos de comercio de proximidade entendido como outra maneira de facer a compra e de chegar a eses produtos que están moito máis cerca de nós, e en cambio ao final sempre acabamos comprando en supermercados e grandes superficies, cando o mercado local moitas veces nos pode ofrecer produtos ecolóxicos e mellores. E despois o domingo
será un día máis centrado no tema dos movimentos sociais, distintas entidades sociais que tamén poñerán riba da mesa un pouco a situación actual que estamos vivindo dentro dos movimentos sociais. Non me estendo moito máis, eu creo que ti tamén me podes axudar un poquinho a expandir o tema da programación, da nosa vendida, e esperamos que este ano sexa un éxito e poidamos ano a ano ir consolidando cada vez máis a mostra do posible en Cangas, nada máis. Pues muchas gracias a Ángela por esta presentación tan completa y tan bonita. Nada, eu son David, coordinador da Mostra do Posible, un dos coordinadores. Bueno, nos explicar que facemos a Mostra do Posible para visualizar que existen alternativas para cada un dos ámbitos da nosa vida cotidiana, pois podemos consumir de xeito que contribuamos a que o mundo sexa un pouco máis justo. Este ano, como dicía Ángela, a temática central da programación de actividades de a creación de redes de alianzas ou de relacións entre colectivos e persoas que compartimos uns valores e que creemos que as cousas se poden facer de xeito diferente. Temos que decir que estamos moi contentos da resposta que temos, porque xa son 45 colectivos os que confirmaron a súa participación. Organizamos con eles 18 actividades ao longo desta fin de semana. O sábado, como dicía Ángela, as actividades irán fundamentalmente alrededor da economía social e solidaria. Gustaríamos destacar algunhas, non? A primeira que imos facer por la mañá é a presentación dunha plataforma web de venda en liña de produtos de economía social e solidaria. Nesa web vanse a aglutinar gran parte das empresas de economía social e solidaria en Galicia, e pode ser o primeiro paso para a creación dun mercado social galego, que é algo que xa existe, o mercado social existe en outras comunidades, que podería se poner aquí en marcha. Outras actividades é a presentación de Faircoin, que é unha criptomoeda social. Vai a ser a moeda da mostra, non? Para comprar, para os colectivos poden vender en euros, pero a comida e a bebida na Mostra do Posible vai se mercar en Faircoins. Este obradoiro é un pouco para dar a coñecer as vantaxes de utilizar Faircoin e o seu funcionamento, non? O Faircoin é algo que tamén ten que ver, igual que o mercado social galego, con esa creación de redes de intercambio de produtos entre persoas e colectivos, neste caso con unha moneda, compartindo unha moneda, as persoas e colectivos que pensamos que compartimos uns valores tamén. Outras actividades que teñen que ver coa creación de redes é o sistema participativo de garantía galega, que é unha rede de produtores, consumidores e distribuidores de produtos de alimentación ecolóxica. Neste caso, non é necesaria unha certificación dos produtos ecolóxicos institucional, senón que chega coa confianza que se crea nesta rede. Queremos facer unha participación deste sistema participativo, que é unha ferramenta para incrementar a soberanía alimentaria, para que podamos consumir produtos de cercanía, ecolóxicos, darle saída aos produtores que están facendo cosas por aquí. Ao final da tarde haberá a palestra sobre por que a economía social e solidaria é unha ferramenta de transformación social, na que van a participar de diferentes entidades de sectores moi diversos, como dende a enerxía, as leis, o sea, unha cooperativa de abogados ou as finanzas, non? Para mostrar que dende diferentes sectores se poden articular propostas transformadoras que non contribúen, que contribúen a crear unha sociedade máis justa. E o domingo, como dicía Ángela, as actividades irán ao redor dos movimentos sociais. Por la mañá hai unha proposta que venda aos ONGs, movimentos sociais a nivel Estado, que vai se presentar o proxecto de Fórum Global. Neste proxecto búscase articular unha resposta conxunta á crisis ecosocial na que estamos, non? A xente que compartimos
un xeito de ver as cousas, como podemos articular esta resposta conxunta. Parte deste proxecto vai a ser un encontro que se vai a realizar en outubro en Málaga, a finais de outubro en Málaga, que é o encontro das sillas encendidas. Entón, pues, bueno, veremos como explicar que é este proxecto, como se vai articular o traballo neste encontro físico en Málaga e a posibilidade de que en Galicia se replique pues esta proposta, ¿no? Para ver como buscar unha resposta conxunta. E despois, bueno, pues entre outras actividades, pola tarde haberá dúas palestras na que van a participar un montón de colectivos, unha sobre alianzas de autoorganización aos lumes, non? A importancia das alianzas no cuidado do entorno. Agora, despois dos incendios que tivemos o ano pasado, pois na regeneración forestal e na prevención dos lumes, non? Porque é preciso tecer alianzas para cuidar o entorno. E a última palestra é sobre a situación dos dereitos sociais, non? Na que van a participar colectivos que de diferentes puntos pois analizarán a situación dos dereitos sociais, non? Tanto esa pois na defensa dos dereitos das persoas homosexuais, como dos dereitos das persoas que están máis excluídas, como na situación da educación, da sanidade, das pensións públicas, non? De colectivos que defenden pues, que outro tipo de políticas públicas son posibles, non? E como dicía Ángela, pues, tamén os 2 días remataremos as jornadas con proxeccións que abordan os temas de xéneros, non? O tema de xénero. O sábado o film Todas as mulleres que coñezo, de Xiana do Teixeiro, que é unha película pues, moi innovadora que aborda, está plantexada un xeito innovador, unha película moi sincera tamén, na que se fala sobre como a cultura do medo, non? Na rúa, porque as mulleres pois situacións de acoso, como se transmite o medo, non? Desde as nais ás fillas, o medo como unha limitación que tenen que sufrir as mulleres, non? Como afrontarse a eso. E o domingo pois, vai haber unha proxección dunha cortometraxe, Muller Invisible, que é unha película na que unha prostituta fala a primeira persoa sobre a súa vida. Despois vai haber un coloquio no que van a participar pois, Médicos do Mundo e Farasa, que son dúas entidades que pertencen á Rede Galega contra a Trata, que traballan todos os días pois, con mulleres en situación de prostitución. E tamén vai a participar Verónica Arauzo, que é unha traballadora sexual e defensora da legalización da prostitución, e Noemí Chantada, que é a realizadora da película. Bueno, nada, despois sí que os colectivos que participan van a montar postos informativos na Alameda Nova de Cana se fai bo tempo, se fai mal tempo trasladaremos todas as actividades á Casa da Cultura. Ademais dos postos informativos hai un espacio para artesanos, a Feira de Ecoloxía e Artesanía, non? Que reunirá 15 propostas que, bueno, 15 persoas que realizan produtos ecolóxicos ou artesáns e que eso tamén queríamos darle un espacio. Nada, despois de dicir que todas as actividades son gratuitas, non? Porque vai haber, por exemplo, un obradoiro sobre bioconstrucción que se titula O poder dos triángulos máxicos, interesante. Vai ser todas as actividades que están na programación son gratuitas. Eso, hai diferentes obradoires e propostas tamén lúdicas, non? E de ocio. Pero bueno, un pouco con este repaso, por señalar un pouco as actividades máis interesantes, creo que estaría o máis salientable da programación. E nada, se queredes facer alguna pregunta, pois... Primeiro, David, o teu apelido, cal é, David? Esperón. Esperón. David Esperón. Pero non é porque me lo pensara, non? Esperón.
noticias. Eso se hace de nacimiento. E unha cousa, con respecto ás actividades do ano pasado, o programa do ano pasado aumenta considerablemente, hai máis, non me acordo exactamente estuvera o ano pasado, digo, quer decir, que vai medrando esta iniciativa. Non é tanto o número, senón un enfoque diferente das actividades. O ano pasado, o primeiro ano, nos queríamos amosar, pues para dividimos a mostra en 5 seccións que representan os diferentes ámbitos da nosa vida cotidiana, ¿no? Queríamos amosar todas as alternativas que existían para cada un deses ámbitos. En este caso, as actividades pues, configurarnos un pouco tamén, por unha banda o enfoque que queríamos darlle a nós, e por outra tamén as propostas que nos chegaron iban en relación a este tema, non? Das alianzas, propostas que tienen que ver coa creación de redes. Non só o ano pasado amosábamos, era un intento de amosar que sí que existen, de darlle voz a todas as propostas para transformar. Este ano pues, configurouse o programa de actividade de xeito que moitas das actividades teñen que ver con este tema de creación de relacións entre as persoas. Sería un pouco... Sí, quen é Reencanto? Que é o organizador? Me podes falar un pouco quen é Reencanto? Reencanto é unha asociación que producimos este ano a Mostra do Posible. Bueno, dende esta asociación, unha asociación que se creou no 2012, levamos dende ese ano, dende o 2012, facendo Primavera do Cine, que é un festival de cine que se fai en Vigo, un festival de cine galego, que dende o 2016, se non me equivoco, é un festival internacional que dá cabida ao cine galego e ao cine que ven dos países lusófonos. Ademais, facemos tamén, dende o ano pasado, o Galicia Friki Film Festival, que é outro festival que ten que ver co cine, pero desde un punto de vista pues, máis friki, máis gamberro, con concertos e un pouco máis con outro enfoque, non menos serio. Se o Concello aporta parte da logística, a infraestructura, isto supón uns costes adicionais ou isto sustenta-se por si mesmo? Por as propias características do evento, principalmente o Concello que aporta a logística, quer decir, as mesas, as cadeiras, máis ben para as palestras e demais. Si existe unha pequena partida tamén de colaboración para a organización do evento, como non pode ser de outra maneira nestes casos, pero, bueno, creo que propiamente a temática e a mostra e o obxectivo propiamente da mostra ben o merece a cantidade que aporta o Concello para a organización, por suposto. Son temas a orde do día, son temas que hai que dar a coñecer para facer que a xente tamén repense un pouco a súa maneira de facer as cousas a todos os niveis, tanto a nivel de consumo, como a nivel de cultura, como a nivel con todo o que nos acaba de comentar David, ¿no? Entonces, bueno, eu creo que é moi importante e que, bueno, ás veces non é tanto falar dunha partida económica para como o que despois revirte isto en cada veciño a hora de estar ali e o bo que é tamén ter este tipo de actividades, ¿no? Non todo pode ser mirar a televisión, ás veces tamén hai que sair á rúa e na rúa tamén se poden aprender cousas. E me parece que é un fin de semana moi intenso para facer un montón de actividades en Cangas, coñecer a xente que se move, que fai as cousas de outra maneira, a través de cooperativas, a través de movimentos sociais, a través de, bueno, non sei, creo que propiamente ha mostrado posible do que se trata un pouco disso, de crear comunidade, de facer comunidade, de volver ao inicio, un produto de proximidade, falar coas persoas, traballar cooperativamente e buscar outra maneira que sexa un pouquinho máis xusta para todas de convivir, de facer convivencia entre todos. Nos, neste sentido, sí que queremos agradecer o apoio do Concello de Cangas, a verdade, porque, bueno, préstanos toda a axuda que está nas súas mans, e así, a verdade, que dá gusto facer algo porque facer as cousas porque, bueno, te sientes apoiado, ¿no? Entón, a verdade que sí que me vai agradecer.
o apoio de Cangas. Se non fora por o Concello de Cangas, sería inviable, digamos. Non sei se, por exemplo, con respecto ao comercio de proximidade e a xente, pois aquí hai artesáns tamén, xente que cultiva mellor nas súas propias casas, porque no propio mercado municipal, non? Hai As aldeas, non? Que lle chamamos. Que ven da aldea, tío. Non sei se contastes con elas, ou se esa xente se implica de alguma maneira, ou está invitada sin máis que pode ir quen queira, ou Non propiamente se traballaste algo concreto con eles. Non propiamente coas da aldea, porque digamos que son persoas que a título individual baixan no mercado de Cangas os martes ou os viernes para vender o excedente de produto que teñen eles nas súas casas, non tanto coas da aldea, pero sí que houve contacto, e así me consta, con entidades de Cangas que sí traballan, pero quizáis de unha maneira un tanto máis organizada, si queres, como empresa, como pequena empresa ou como cooperativa, e con entidades que traballan o produto ecolóxico, grupos de consumo que existen en Cangas, e algo que é moi descoñecido tamén, existen grupos de consumo en Cangas que son xente que se autoorganiza para comprar produtos ecolóxicos e de proximidade, facendo un pedido de maneira semanal de produtos da horta, de froitas e demais, e se autoorganizan para comprar precisamente a eses pequenos productores a nivel local. Entonces, si queres, esa figura de as da aldea que temos aquí en Cangas no mercado, non hai posibilidade de contactar un a un con cada persoa a título individual, pero sí que hubo contacto con outro tipo de asociacións e de empresas que se dedican ao consumo ecolóxico, ao produto ecolóxico. Sí, vamos, o sea, para nós a participación das entidades locais é prioritaria, vamos, na medida posible, todas as entidades de Cangas que teñan que ver co a mostra do posible, pues, sería señal a súa participación. Sí, aquí existen varios grupos de consumo, los grupos de consumo, vai haber un encontro de grupos de consumo na mostra do posible, e os grupos de consumo son unha proposta transformadora, claro, o sea, na medida de que os consumidores, esa é a proposta, ese modelo da economía solidaria, cando os consumidores se organizan para buscar aqueles proveedores que necesitan, ¿no? Ese é o modelo dos grupos de consumo a nivel de alimentación, pero tamén é o modelo dos grupos de consumo a nivel de enerxía, por exemplo, as cooperativas de usuarios que buscan os seus proveedores para ter unha enerxía limpa, ¿no? A xente que se organiza para buscar pues, os proveedores que eles consideran que son os mellores e que van máis acorde cos seus valores, ¿no? Ese é o modelo que se replica pues, na enerxía, na telefonía, nas finanzas, ese é o modelo básico, ¿no? E entón, pues, sí, é genial, aparte dos grupos de consumo son como sistema participativo de garantía unha ferramenta para a soberanía alimentaria, na medida pues, de que favorecen que haya productores locais que sigan producindo e que teñamos máis capacidade de alimentarnos no noso entorno, ¿no? Sí. Sobre as actividades lúdicas, que imos ter música na mostra, imos ter algunha actividade de divertimento. Sí, hai varias actividades de ocio. O domingo ao mediodía está confirmada a actuación de Sofía Espiñeira, que é unha cantautora. O sábado por la noite, despois da procesión de todas as mulleres que coñezo, o tempo do debate, pois haberá unha actuación de circo, e despois, claro, non me daba conta aí tamén pois haberá actuacións máis enfocadas para os cativos, non? Como a do Mago Charlangas, para cativos e adultos, non? Bueno, hai diferentes propostas de ocio. Isto é un encontro, tamén unha oportunidade para pasarlo ben e para as propostas lúdicas. Ainda que non son o centro da mostra do posible, pero tamén, claro, que son importantes estarán aí as propostas lúdicas.
onde se van a celebrar o circo, por exemplo, o sábado por la Pues mira, esto vai a ser unha asociación na Tiradoura. A Tiradoura, hai varias das actividades que se van a realizar na Tiradoura. A Tiradoura se colaborou o ano pasado con nós, cedéndonos os espacios, este ano tamén. Vai haber unha zona de camping gratuita ali, no seu espacio. A procesión do sábado por la noite e a actuación de circo van a ser ali, e o domingo por la mañá pues, tamén hai varias actividades ali, non? Desde un obradoiro de yoga que non está incluído, non ten tempo incluído na programación, o paseo de identificación de plantas silvestres, pues, que tamén é para as persoas que participaron en algún super ilustrativo, non? Unha aprendizaje super interesante sobre o que nos aporta a nivel medicinal e gastronómico as plantas silvestres, as que non lle damos importancia, ou o obradoiro de licencias libres para a creación, que ten que ver pues, con todas o mundo das licencias, que non é un continuo ou aberta ou pechada, senón que hai pues, un montón de posibilidades e que interesantes para cometer.